Ola, bos días, nenos. Hoxe temos unha invitada moi especial. Ela chámase Antía e vai vos contar un conto moi bonito que se titula Perdido? Había unha vez un neno que un día atopou un pingüín na porta da súa casa. O rapaz non sabía de onde saíra, nin por que empezou a seguilo por todas as partes. O pingüín parecía triste e o rapaz pensou que debía estar perdido. Así que o rapaz decidiu axudar ao pingüín a atopar o camiño de volta á casa. Preguntou na oficina de obxectos perdidos, pero ninguén perdera un pingüín. Preguntoulles a uns paxaros se sabían de onde viñera o pingüín. Non lle fixeron nin caso. Algúns paxaros son vos así. O rapaz preguntoulle ao seu parrulo. O parrulo marchou flotando. Non sabía. Esta noite o rapaz non puido dormir co desacougo. Quería axudar ao pingüín, pero non sabía como. A mañá seguinte descubriu que os pingüíns veñen do Polo Sur. E como poderían chegar ata ali? Correu ata o peirao e pediulle a un barco xigante que os levase ata o Polo Sur. Pero a súa vociña era demasiado suave para que se puidese escoitar por riba da sirena do barco. Así que, xuntos, ele e máis o pingüín decidiron remar ata o Polo Sur. O rapaz sacou o seu bote de remos do armario e probárono para ver o grande e forte que era. Empaquetaron todo o que poderían precisar e xuntos empurraron o bote de remos ata o mar. Remaron cara ao sur durante moitos días e noites. O rapaz non paraba de contar historias durante o camiño. O pingüín escoitaba todo o que o rapaz dicía. Navegaron con bo tempo e con mal tempo, e con ondas grandes como montañas, ata que chegaron ao Polo Sur. O rapaz estaba encantado, pero o pingüín non dixo nada. De súpeto parecía estar de novo triste, mentres o rapaz lle axudaba a saír do bote. O rapaz dixo adeus e marchou navegando. Ao mirar atrás, o pingüín parecía máis triste ca nunca. Facíaselle raro estar só. E canto máis pensaba, máis se decataba de que estaba a cometer un gran erro. O pingüín non estaba perdido. O que lle pasaba era que estaba só. Deu a volta e dirixiuse ao Polo Sur o máis rápido que podía. Finalmente chegou ao Polo Sur de novo. Pero onde estaba o pingüín? O rapaz buscou e rebuscou, mas non o atopaba por ningures. O rapaz, todo triste, dispúxose a volver á casa. Non tiña sentido contar historias porque non había ninguén que as escoitase, de non ser o vento e as ondas. E daquela o rapaz viu algo na auga diante dele. Achegouse máis e máis, ata que puido ver o pingüín. E así, o rapaz e o seu amigo volveron á casa xuntos falando todo o camiño de cousas maravillosas. Colorín colorado, o conto está rematado. E isto foi todo, amiguiños. Ata a próxima. Chao.